xente si se anima e que se pode sentar e probar. Todo ben que parece moi fácil. Se xente se apuntar. Alcalde da Golada, alcalde de Rodeiro, delegados da Xunta de Galicia en Pontevedra, Lugo e Ourense, directora xeral de Comercio, directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, xerente da Fundación Centro Galego de Artesanía e do Diseño, queridos amigos, queridas amigas, queridos artesáns. A verdade é que é un auténtico honor poder estar aquí hoxe con vos. O sea que creo que un día de moita delicia. Querido alcalde, temos que darte nos as gracias a ti e a todo o pobo da Golada, a todos os vecinos da Golada, por acollernos un ano máis aquí nesta feira, neste encontro do corazón da artesanía. A verdade é que o primeiro é agradecer lógicamente ao alcalde, pero tamén agradecer a todas as persoas que fan posible que esta feira teña lugar, tanto a parte da organización como moi especialmente a todos os artesáns que efectivamente se implican ano tras ano, este ano moi especialmente tamén na organización desta feira da artesanía de Galicia, que é unha feira única e que é unha feira exclusiva. A artesanía dende logo está adquirindo, se viu perfectamente reflectido no vídeo. Estamos sendo referencia, estamos sendo vanguarda en toda España, tamén fora de España. En ese sentido creo que hai que buscar todas as oportunidades para poñer en valor a artesanía. O feito a man, dende logo, ten o valor incalculable do irrepetible. Por moi preciso que sexa o traballo dun artesán, non hai nunca dúas pezas que sean exactamente iguais. Cada unha delas porta unha pequena parte da esencia no que non só de quen a fixo, senón tamén de quen a converte en súa. Nese sentido, tamén queremos que sexa único este corazón de artesanía no que se converte en cada ano os pendellos da Golada. Un encontro que se sinte cos 5 sentidos. Estes 3 días de artesanía, de gastronomía e de música están pensados para tocar o liño, para olir a madeira, oír o son do martelo, saborear o queixo. E tamén está para ver a artesanía e para que a artesanía se mire a si mesma, nunha mirada autorreflexiva na que artesáns, arquitectos, deseñadores ou cocineiros abren novos camiños e novas vías de interrelación. Cal é a especialidade? Acabo de estrenar o que é a marca, porque o local xa non conocía, pero acabo de buscar a marca, parece Como se está a vivir este primeiro día da Feira de Artesanía? Bueno, o primeiro día estamos a vivilo ben porque o tempo estános aguantando. A verdad que para ser un viernes a hora que houve a apertura da feira ás 11, que era moi cedo para un día da semana, pois creo que a xente que está respondendo bastante ben. Como se leva na Golada, nun pobo como a Golada, ter uns pendellos patrimonio histórico e que se celebra aquí unha feira de artesanía a nivel galego? Bueno, o dos pendellos eu digo sempre que é o noso buque insignia. A verdade que foi unha casualidade dalos reservado, porque isto hai un montón de anos era pouco máis menos que o basureiro do pueblo, era onde a xente tiraba a basura, estaba sin limpiar. No ánimo da xente naquele momento estaba desaparecelo, pero era porque a verdade que tampouco non sabían ou non sabíamos o que tiñamos hoxe. A Golada sin os pendellos prácticamente non tería sentido.
Estamos con Sol Vázquez, directora de Comercio. Como se están a vivir este comenzo desta feira de artesanía aquí na Golada? Pois con moita vida, a verdad que acabamos de comezar ás 11 da mañá, pero xa temos unha afluencia de visitantes, os artesáns están traballando arreo nos seus oficios, tamén a zona de produto agroalimentario pois está tendo unha gran atracción. Nestes pendellos, neste encontro de artesanía se van a presentar moitísimos produtos novos, tanto dos diferentes oficios como tamén dos produtos agroalimentarios, e creo que moi bo e está tendo un bo resultado. Espérase a afluencia de xente de todo Galicia, hai milleiros de artesáns. Explícanos un pouco, por exemplo, a xente que ven nova este ano. Sí, normalmente temos xa unha escolma de dos mellores artesáns de toda Galicia que se reúnen aquí nos pendellos da Golada. Cada ano vamos incorporando cousas novas. O ano pasado veu xente de San Andrés de Teixido coas figuriñas de pan, e este ano a maiores dos cesteiros, dos oleiros, dos toqueiros, dos zapateiros e de toda a xente que temos aquí representativa dos distintos sectores. Temos fabricantes de mosca para a pesca, que é un oficio moi artesanal e moi concreto e moi específico, e tamén temos pois os fabricantes, os carpinteiros de ribeira, os fabricantes de barcos, que é algo tamén moi espectacular de ver a fabricación dun barco de madeira, e que ademais pois foron finalistas do Premio Promoción a Entidades Privadas o pasado ano 2013 nos premios de artesanía a nivel nacional, e algo tamén que é un gran reclamo. Ademais estarán as redeiras, as colareiras do Grove, etcétera. Creo que unha mostra, xa digo, de todos os mellores oficios que temos aquí en Galicia. Como se está a vivir dende o comercio de Galicia o sector da artesanía? Importante este tipo de feiras? Sí, eu creo que sí que é importante, porque facemos diferentes buscamos diferentes obxectivos. Por un lado, dar a coñecer ao público xeral o que fan, os distintos oficios que hai, e eses produtos que ademais son produtos que veñen dun oficio tradicional pero que son moi novos. Quen veña a Golada vai descubrir que hai unha gran innovación, un gran deseño, que son produtos moi actuais, moi da xente nova, bueno, de todas as idades, e que hai unha gran aposta por esa artesanía de Galicia. Ademais ten o obxectivo de que entre os artesáns vai haber conferencias, vai haber presentacións de novos produtos. Entonces, bueno, hai un cúmulo de actividades. Xunto a elas tamén actuacións de música, como non, temos distintos grupos tocando aquí o venres e o sábado pola noite, Marful e SES, ademais de escolas de gaitas, bandas de música, como non, actividades para os máis peques, que terán pois dende xogos tradicionais ata títeres, bueno, unha completa oferta que eu creo que ninguén se debe de perder. Isto foi un oficio pois que isto a partir dos romanos, que foron os primeiros que emplearon as tégulas para tellar, e despois foi cando viñeron os árabes no 711, foi os que meteron a tella, que de feito chamase curva do país ou árabe, por eso foron eles que introduciron esta tella aquí. En todos os sitios onde había un poblado, no sitio máis cercano, como era barro, ali hubo unha telleira. Entonces nosotros, os de Baixo Miño, que éramos os do Rosario, da Guardia e algúns de Santa María de Oia, pois dedicábamos a salir 5 meses a facer tellas a donde nos contrataban. Marchábamos na segunda quincena de abril e viñamos na segunda quincena de setiembre. Non se viña a casa ni nada, a vida era bastante fastidiada por culpa de que vivíamos pois nunha chabola, sin luz. Comíamos un día en Galicia, un día touciño e outro día patatas con bacalao, a mañán para desayunar caldo e para cenar caldo, e para merendábamos quando nos sobraba da comida ao mediodía. Dormíamos pois nuns tableiros de tablas, e levábamos un saco de 1,90 m aproximadamente por 90 centímetros, enchíamos de palla e dormíamos todos así pegados uns aos outros. Sí, todos. Así, todos. E a continuación dormía o cabalo. O cabalo estaba a continuación, sí.
coñecella. Bueno, mira, aproximadamente este señor chámaselle o oficial, eu sería atendedor. Entonces, pero dunha telleira para que funcionara ordenadamente ben, faían falta 5 personas. O que amasaba o barro na pía, que se chama o pieiro. Logo que transportaba o barro da pía á eira, que sería para facer aquela mudada, o carretilleiro. Este señor é o oficial, eu sería atendedor. E logo había un neno que era o que se encargaba de faer de comer e faer 4 recados. Entonces dicías as horas, por inde que era día, nos levantábamos hasta a noite, hasta as 10:30, 11. Despois de que non se miraba, ainda tiñamos que coller e recoller a tella toda seca, porque o oficial e o atendedor non podían parar, porque era a única máquina que había para facer tellas, esa xente non podía parar, entón tiñamos que darlle vaciala a ella, podía seguinte volver a encher. Isto é como as mulleres usan como para facer unha empanada, en vez de botarlle farina, nós botamos isto para que non pegue aquí. Esta é a primeira estación para facer unha tela. Mollar isto, aquí que está má gradilla, mollada. Agora, úntase de polvo. En polvo, sí. Chábase, nos chaban. Agora, úntase disto. Agora coño o atendedor e a vai a colocar na eira. E despois lle vou a explicar que nós tiñamos un verbo ou un dialecto para falar para que non nos entenderan os demais. E de feito vou a falar un pouco, ¿verdad? Bueno, vamos a ver, mire. Nós tiñamos un dialecto para que non nos entenderan os demais. Utilizábamolo cando había unha persona extraña e non queríamos que nos oíra. Teño unha frase que aquela aos colegios, por exemplo, as laordes e os laordes pariñan a trisca o que jalroou o cavaqueiro. O cavaqueiro jalroou de toupos e cavacas e do lasqueo na cavaqueira. Que isto quer dicir o seguinte: compañeiras e compañeiros, estuvestedes a escoitar o que falou o telleiro. O telleiro falou de tellas e ladrillos e do traballo na telleira. Son figuriñas tradicionais de San Andrés de Teixido, é unha aldeiña que hai no norte de Galicia, bastante conocida por todo o mundo, San Andresiño de Lonxe. E facémolas como se facían antiguamente, que trátase de 8 figuras, cada un tería o seu significado e a súa tradición ao mesmo tempo, que ven sendo que o apóstolo San Andrés que te axude un pouquiño en cada unha das facetas da vida. Por exemplo, a flor sería po amor, a barquiña axudaría o noso apóstolo nos viaxes, a figuriña do home ou do santo pa a salud, San Andrés ten colgado unha sardiña de plata no cinto, facemos a sardiña que sería po alimento, a escaleira po traballo, a mau dos estudios, a corona de protección e a paloma da paz. Antiguamente había máis, vamos recuperando figuriñas pouco a pouco e introducíndoas porque a xente está ahora mismo conoce estas e resulta un pouquiño complicado explicarlles que veñen de antes, que se facían e todo iso, a modo de corazón ou un trébol ou cousiñas así. Fanse con masa coa miga do pan, fariña e auga basicamente, nin se lle bota sal, nin se lle bota levadura para que nunca, non le veden. E depois van cocidas ao forno. Collerían esta textura e depois trataríase de pintar. Usamos anilina, disolta en auga e nada, de aí veñen estes colores vivos. Xa digo, di a tradición que todo o que teña os San Andresiños estará acompañado pola suerte e para iso os facemos con toda a nosa ilusión, vai. Depois, á parte, sempre hai algo máis moderno, preparar pulseiriñas ou colgantiños para que a xente os poida levar sin olvidarse do tradicional, pero sí modernizando un pouquiño para que a xente tampouco, para que non señan só colgadiños na casa ali como a sempre. E basicamente é iso que facemos. Continuamos coa tradición cada vez menos, pero bueno, que non se perda. É difícil de explicar. Sí, porque sí, neste caso son pastas xa preparadas, esta en concreto de buño. E xa veñen, digamos, lavadas, ben peneiradas e todo listo. Senón, antiguamente o que facían era, nalgúns barreiros podes coller directamente e usalo con auga, e noutros tiñan que mezclar diferentes partes para que fora unha cousa traballable. Neste caso, xa cho dan ben empaquetado e todo. O que uso habitualmente preparo con 2 pastas. Bueno, unha vez que tes o barro hai que amasalo para que este homoxéneo todo,
E despois, no meu caso, é tornear, que hai outra xente que podes facer modelado, con moldes, o que sea. Aproximadamente canto tempo soi levar facer unha figura? Cando a xente ve desde fora é unha medida engañosa, porque ti podes facer unha ensaladeira, por exemplo, podeche levar 7-10 minutos, o sea, é moi rápida, pero claro, logo iso ten que secar, tens que retornear, o sea, o como está esta xa, a base, facela ben, porque aquí queda un pouco basta, e logo hai que cocelo unha vez, esmaltar e cocelo outra vez, entendes? Entonces, cando ves tornear, pareceche un chollo, porque dis, canto cobras eso? Tanto. Dis, joder, 7 minutos, tanto, salen unhas contas que, mira, pero non é a conta así. A conta exactamente non é así. Bueno, cando facemos cuncas, que é o que imos facer despois, habitualmente collemos unha pella grande e imos sacando aí cuncas, porque facer cada cunquiña sería moi incómodo. Esa masa toda que está aí vais a utilizar para facer unha figura? Podes facer, por exemplo, se for unha ensaladeira ou un fruteiro, que sea, faz dunha pella unha peza. Pero cando son pezas pequenas non che compensa andar así, porque é todo moi... Entonces compensa che coller unha boa pella, de aí levantas e aproveitas solamente esta parte, que logo cortas e fas outra hasta acabar. Entón, o primeiro que facemos é centrar, o sea, poñer a masa, polo menos a masa que imos traballar exactamente no medio. Se lle nota porque, mira, sobre todo na cámara verás que empeza a balancear, non? Claro, iso é que dicir que non está no medio. Cando está no medio é parada, en movimiento é igual, o sea, non se move nada, porque ahora íamos a abrir o furado aquí no medio. Se estuvera mal, este furado xa non está no mismo eixe que este, entonces xa empezamos todo a ir mal. Unha das cousas ingratas que ten o torno é que cando ves tornear parece facilísimo, parece que o barro obedece, vai todo cañón, e na realidade é que non obedece nada, non? É todo basicamente traballo de man? De man, sí. Sí, porque as ferramentas que usamos pois son as mans, auga, unha esponxa e un anaco de cana. E para facer, bueno, a figura ou tornear, que utilizas? Pintura ou proceso de facer algún tipo de figuriña? Eu, por exemplo, utilizo o de que eu esmaltas a baño. É dicir, unha peza que xa está cocido unha vez, botas o esmalte, como é poroso, absorbe e queda unha capiña na peza. Logo vas ao forno a 1250 e coces. Bueno, xa temos feito o furado, ahora sería máis adelgazar esas paredes e darlle a forma que queremos, neste caso unha cunca. Ves que en todo momento a peza, é dicir, se paramos ou se empezamos a mover, ela non balancea, iso quer dicir que está centrada, senón volves ingobernable. De onde ven vostedes? Pois eu, son de Eibar, de Guipúzcoa. Pero ahora vivo en Brión. Sí. Vin aquí precisamente o taller dun señor que está aí da Aparicio, a Buño, vin como aprendiz aí no ano 80 así. Esa me quedei por aquí. Estuve en Carnota moitos anos e ahora en Brión. 34. Xa choveu de carallo. Si, xa máis choveu moito, sí. Ben, unha vez que temos xa cortado, aquí ahora podemos escoller entre si queremos que queden as marcas dos dedos ou non. Aí, ao gusto. Si queremos que queden, simplemente dar a última tacada e deixala. E se non, usamos isto. Se lle quita os restos que poda haber de auga ou así, o borde, máis que nada, en todas estas pezas, como supónse que as vas levar a boca, o borde mellor que sea redondeado, senón, sí.
foi unha familia toda de cesteiros, son de Vigo, dunha rúa que se chama Rúa dos Cestos, e aí pois a meus pais, meus avós, pois eran cesteiros da rúa esa, facíamos sempre cestas para o mar, para o campo, hasta os finales dos anos 80, que xa empezou a aparecer, xa desaparecer completamente o que é a cestería. Xa ao principios dos 70, cando apareceu o plástico e tal, pois xa empezou a cousa a baixar, as ventas e os encargos e tal. E agora, pois, os últimos anos, pois xa prácticamente pois non se vende gran cousa de cestería, porque xa deixou de fabricarse para o mar e para o campo tamén. Entonces se falla un pouquinho as cestas para casa, cestas roupeiro, cestas para roupa, alguna cesta que quería, alguna xente que quería ir ao mercado, pois ainda te compra unha cestiña, pero xa moi pouco. Que é o material que se utiliza para facer? Pois é vimbio, o vimbio normal. Que ocorre? Que o vimbio este pois é tratado, o vimbio todo é un sauce, ten piel, este é cocido coa piel, e a mesma piel lle dá a cor esta, e depois se pela e se deixa secar e queda o tinte da... Hai distintas formas de trenzado? Moitísimas. Agora estamos facendo a cousa máis fácil, pero collemos unha cestiña destas, por exemplo, pois xa ten o seu traballo, o lazo, collemos unha cestiña destas, pois xa cambia o trenzado completamente. Este tipo de cestas non se pode facer aquí porque hai que facelas no taller, porque hai que preparar ben o material e hai que tal. Depois hai o tipo de cesta que é de madeira de castaño, que esta é, hai que coller o castaño, quentalo, depois abrir a man e depois pasalo por unha rasoira, pero tampouco se pode traer isto hasta aquí. Se podía traer, pero traballar pois é máis. Pois o noso taller está en Merta, en Vila de Cruces, é un taller familiar. Eu son a terceira xeración, meu abuelo empezou no 1915 co oficio, o sea que para o ano vamos a celebrar o 100 aniversario do noso taller. E agora mismo o que estamos facendo, bueno, son os tocos tradicionales, que son a nosa alma, non? Tocos de colores un pouco máis modernos, actualizamos o que é o zoco tradicional aos tempos de agora, facendo uns pequenos cambios. Pois o primeiro que hai que facer para facer un zoco son as madeiras, que suelen ser de bidueiro ou de aveneiro. A parte máis complicada de facer as madeiras é este surco onde vai despois clavado o coiro, que se chama xabreira. Bueno, unha vez antes facíanse todos totalmente coa macheta, con gubias, totalmente manual, non? Así as facía meu abuelo. Despois meu pai xa se modernizou un pouco comprando unha serra e algunhas máquinas para facelas. Bueno, unha vez que temos as madeiras feitas, pois hai que pasar á parte de coiro. Casi sempre van compostas de dúas pezas. O coiro é de vaca, está engrasado, e despois aséntase na madeira, hai que meterlle as hormas dentro, bueno, para que fagan a forma do pé, e aséntase o coiro na madeira. Ten que ir moi ben clavado de arredor, porque a función principal dos zocos é que non pasen a agua, para que o pé este seco e quente, aísla do frío e da humedad. E isto de innovar, como surxiu a idea? Pois a idea de chegar ao que agora chegamos, pois toda a vida traballando neso, e bueno, eu que son un pouco inquieta e que sempre estou facendo pequenos cambios nos zocos, e claro, agora a xente ve os zocos de colores e parece que o fixemos de repente, non? Que de un día para outro se nos ocorreu facer zocos de colores, pero non, este moito traballo, moitos anos de esforzo e chegar a que a xente o vexa como algo, como un calzado habitual, non? Que eso é o importante desto, non que sea moda, está ben que sea un calzado que se adapte ás modas, pero non que sea ahora de repente, este ano todo o mundo vai usar zocos e para o ano que non.
A nosa idea é que os zocos sean un calzado como outro calquera, que poidas elixir poner unhos tenis, unhas botas ou unhos zocos, xa que estaba en desuso totalmente. Era un calzado tamén moi odiado, que os zocos, igual que o pan de millo, non? Sobre todo pola xente de aldea, non? Que tiña un gran rechazo hacia eles. Pois entonces conseguir que ese odio desaparezca e que se poida usar como outro calzado calquera. O que fago é xollería tanto en plata como en ouro, fago unha parte tradicional e despois outra máis contemporánea. Dentro desta línea contemporánea o que facemos tamén xollería por encargo para clientes, despois unha línea máis comercial que é a que se vende nas tendas. Un pouco é así o que facemos. Logo dentro desta línea tamén contemporánea estamos sacando un colega artesán e eu unha línea de xollería en plata baseada nas ferreñas das pandeiretas. É a terceira colección que vamos a sacar este ano. Bueno, é un pouco o motivo do por que estamos aquí na Glada. Sí, isto que está aquí, por exemplo, é unha chapa de prata. Isto é como quedaría despois de estampala, que aquí sacaríamos con un troquel, unha máquina troqueladora, e van sacando as ferreñas. Hai ese tamaño, despois hai un tamaño máis grande que sería este. Despois hai outros tamaños, pero estes xa se fan por fundición, isto non se estampan, porque xa é un tamaño máis pequeno, non se comercializa nas pandeiretas, entonces este hubo que facelo. Este non, este leva outro proceso distinto, que non é o de estampación. E despois soldarse, púlese, se lle dá brillo, se termina con cordón. Nos o terceiro ano que expoñemos aquí na Golada. Nesta ocasión o que facemos é unha exposición conxunta con Maisil, que colabora con nós, facemos xa esta é a terceira colección de xollería inspirada, bueno, nos nosos instrumentos, na pandeireta e nos instrumentos de percusión tradicional. E, bueno, pues aquí outro ano nunha cita para nós que é moi agradable, na que é moi agradable participar. Estamos moi cómodos, os Pendellos é un lugar moi atractivo, os Pendellos da Golada é un lugar moi atractivo, está cheo de amigos nosos que son artesáns que están facendo demostracións de oficio. Ao final, como artesáns somos tamén consumidores de artesanía e botas un momento agradable nunha feira moi entretida, con un montón de actividades diferentes. Hai un montón de cursos, catas, mezclamos a gastronomía, mezclamos a artesanía, mezclamos o arte, o deseño, a arquitectura. Entón, marchamos de aquí dentro de uns días cas pilas cargadas con mogollón de proxectos novos, de colaboracións con outros artesáns e vendendo tamén, claro que é interesante. O público é de moita calidade, é un público que está buscando só o que nos ofrecemos, non é o público generalista, é un público con un sentido estético desarrollado, culturalmente atractivo. E iso sempre nos ven moi ben, non é o público generalista que nos atopa a mellor nun lugar onde vai de paseo. Aquí a Golada hai que vir este proceso e iso para nós é moi agradable encontrarnos con este público que valora moito o que nos facemos e que compartimos, inda que eu faga pandeiretas ou José María Mayer faga xollería e tamén este un cesteiro, este un oleiro, é sempre o noso público, o que consume toda a pessoa. Pois desde os 14 anos. Esta maneira de probar estes bolsos que vemos por aquí? Pois aí empezamos a ver sobre dun ano e pico, como non tiñanos suficientes redes
para armar ou, bueno, para traballar no noso oficio, pois diversificamos o noso traballo para que veran que só as redes non valen, que non é só para pescar, que podemos facer complementos de moda. Según que rede de pesca sea, por exemplo, un rasco leva sobre 1 hora. As persoas que temos experiencia, si empezas de novo, podeche levar casi 2 horas ou 3 horas, porque, a ver, aquí é empezas moi ben, non? Pero despois é a práctica que lle colles para facer o traballo. Non é que sea difícil, senón que tens que levar anos facendo, porque sempre estás aprendendo, non é dicir, colles e aprendes o necesario, pero despois ti trancho un aparello e dinche, mira, aquí che deixo o cabo, a máis, e ti tens que buscar a medida e a forma de facelo. A ver, dividímolos en 4 artes. Temos artes de cerco, artes de palancre e artes menores e do arrastre. As do arrastre, as mulleres casi non as traballamos, só as traballan os homes. E despois as outras artes si as facemos as mulleres todo. Veña, gracias a vos. Bueno, estou confeccionando moscas para pescar o salmón. Son moscas antiguas, moi antiguas, casi todas. Fai moitos anos os ingleses, son todo na zona de Escocia, Inglaterra e Irlanda, pois comenzaron con este tipo de moscas, e aquí a España, concretamente a Galicia, chegaron relativamente fai poucos anos, non sei, aproximadamente, lógicamente non estaba aquí, pero bueno, para 50, 60 anos, como moito. Era de xente que iba a pescar afora, ou que tiña medios para viaxar, e lógicamente ao andar por Londres, por aí vían nas armerías dali, pois moscas, cañas, carretes, etc. para pescar o salmón a mosca. E empezaron a ter os primeiros materiais, que, bueno, co tempo, gracias a artesáns que empezaron fai moitos anos, bueno, pois eu segui un poquinho a tradición. Lógicamente agora con isto de internet pois accedes a calquer parte do mundo e, bueno, estás situado a última, digamos, non? Últimas tendencias, tanto material como en sistemas de montaxes, como ferramentas, que sabedes que este é outro mundo, non? O dos útiles que estamos utilizando aquí, non? E entón, pois, bueno, eu me dedico a isto en hobby, eu estou xubilado, afortunadamente non teño que vivir desto, pero, bueno, concretamente estas moscas que teño aquí, fixenas onte, está bueno facer, vai ser das mesmas dimensións, van a ir a pescar a un río islandés, mas encargou aí un pescador da estrada que viaxa todos os anos estranxeiros, está no toca a Islandia, e me encargou moscas, son en tamaños pequenos, pero bueno, creo que para aquele río, para o río que eu consultei en internet, pois lle poden ir ben, non? E entón, bueno, pois estou aquí coa confección. Procesos da confección dunha mosca, bueno, lógicamente depende do material que teñas e da mosca que queres montar, non? Pero bueno, son variopintos. Hai moscas moi apagadas de colorido que, bueno, que non din nada, pero hai outras moscas xa máis chamativas, con contraste de colores, amarelo, negro, azul, vermello. Estas, todas prácticamente teñen nome. Eu de aquí non me inventei nada, solamente estou copiando, non? Por exemplo, para falar dunha mosca que temos aquí moi cerca, esta chamase no inglés o Yellow Tortoise, e é unha mosca que vai ben, eu xa pesquei salmóns con ela, con este modelo. O ano pasado, concretamente en Asturias, pesquei un salmón grande con ela. Entonces experimentei en Noruega pescando salmón que me entraban os reos a última hora, cando baixaba o sol me daba reos. Entonces, bueno, pois o ano pasado afortunadamente tuve unha sorte de que as circunstancias eran similares e voulle poñer a Yellow Tortoise, todo o día non collí nada
e lle puxe unha hielo torre e se me entrou un salmón de casi 7 kilos. Entonces, bueno, a recomendo para a última hora, non? Despois, a Joe Scott, unha Joe Scott, unha mosca tradicional, non sei se é inglesa ou escocesa, pero leva moitos anos xa diseñada. Lógicamente, está moi transformada porque antes era todo en pluma prácticamente, e agora xa lle metemos pelo. Unha, porque é máis sencilla de montar, e outra porque é efectiva, tal como está confeccionada así, é efectiva, non? E entón chamase Joe Scott, me parece que ten máis de 100 anos de diseño, non sei quen foi, pero bueno, en internet veñen bastantes datos sobre isto, e hai pescadores aquí cercanos, aí na Ribeira do Ulla, que lle teñen verdadeira devoción a este modelo. Eu, a verdade non podo decir que por a miña experiencia eu esta non collí ningún salmón, pero hai xente que leva moitos salmóns e esta lle teñen devoción. E bueno, hai centos de moscas, ten un exemplo, pero hai centos de moscas, de modelos, de colores, e prácticamente todas teñen nome, o sea que isto non é un invento novo. E bueno, agora estou facendo outra mosca, esta me estou inventando eu, porque creo que lle vai ir ben para Islandia, vai no mismo lote, e bueno, non lle vou poñer nome, vou dicir que me aproben. E despois xa lle daremos nome. O meu tamén se chama Agolada, eu que sei, porque sale dai. De onde vides? Venimos de Lalín. Contanos un pouquiño que facedes, que produtos ofrecedes. Ofrecemos rosquillas, galletas e cocadas. Todo feito de xeito artesanal. Sí, claro, con produtos galegos e produtos da casa. Pois moitas gracias. Gracias, hasta logo. De onde vides? Vimos de Antas de Ulla. É o primeiro ano que estades aquí nesta feira? Sí. Contanos un pouquiño os produtos que ofrecedes. Pois nós dedicámonos á comercialización de ovos camperos e á fabricación de mermelada de frambuesa, de arándanos e de tomate agridulce. Moitas gracias. A vos. Cervexa galega, de onde vides? Pois nós somos de Ourense, temos ali a nosa fábrica, co obradoiro acristalado exposto, porque temos tamén zona de bar, desde onde se pode ver a fábrica e tomar a cervexa directamente. Moito tempo que a comercializades? Pois imos facer agora un ano comercializando, temos por toda España e sobre todo aquí en Galicia. Estou vendo aquí 4 botellas que teñen os nomes, de onde proveñen eses nomes? Pois todos teñen algo de historia, por exemplo, a miño chamas así porque eu cando empecé a facer cerveza xa fai bastantes anos, recollía o lúpulo na Ribeira do Miño, entonces esta cervexa é unha cervexa que está feita con lúpulo de aquí de Galicia tamén, é un pouco pois a tradición do que facíamos antes. E despois atrás nos chamas así por inspiración dunha cervexa belga tamén rubia que se chama Suf, é dicir nome holandés. Pois o trasno tamén representa o noso nome aquí en Galicia, e a mosteiro chamas así pois un pouco en referencia ás cervexas de abadía de estilo belga tamén, unha cervexa tostada, e que pois como a tradición é dos mosteiros, pois chamámola así. E despois a 2.0 é un pouco unha cervexa que rompe cos estilos que levamos, nos levamos un estilo máis belga, e a 2.0 un estilo máis americano, cun lúpulo pois máis afrutado, con máis de fruta tropical. O primeiro ano que estades nesta feira de artesanía? Sí, o primeiro ano, e a verdade que estamos moi contentos, a organización é estupenda, hai unha boa afluencia e, bueno, está todo moi ben. Pois moitísimas. O acompaña tamén, de momento. Moitísimas gracias. A vos.
Bravo.